Aí, está desfigurada xa. Aí choveu moito. Debe ser que a auga xa lle... Igual a deixan aberta para que corra. Pero agora ten xa bastante. Non se diría que non. Agora ten aquí... Porque regan pa aquí abaixo, non ves? Este é do portugués tamén todo. Este tamén lle deixaron. Ten esta bola. O portugués aí con tres fillos non va a querer. Ten que montar de todo. Para subsistir e se non pode. No, ele traballa nunha granxa. Decoren aí arriba. Que senón desto solo non vive. Non, ovellas, se mete 100 ovelliñas. Sí. 150. Canto dixo que tiña? 40? No. 30. Pero se mete 100 e pico, cuidado, ya grande. Hai que ir con ela, pero... No, claro que hai que estar pendiente dela. E bueno, ali un ten 100 e pico e vive deso, toda a familia. Manolo. Ten tantas? 100 e pico. Hostia. Pasa que ten que ter erva, prados, tamén ten abellas. Fai mel. Ten moitos prados. Ou só ten ali ao lado da casa? 100 ovellas son 10 vacas.